Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe temos unha rutina rápida e sinxela para manter o corpo en movimento e despexar a mente. Prepárate porque imos alá. Comezamos! Moi ben, como sempre, veño moi ben acompañado dos meus 4 alumnos favoritos. Que tal estades, chicos? Ben. Moi ben, preparados para esta sesión? Sí. Preparadísimos. Como temos o corpo? Temos algunha... Maniota. Exacto, algunha maniota? Temos maniotas. Eu teño. Bueno, eso porque traballamos outros días, así que imos alá, vale? Hoxe víaselle ben a cara, muller, que cando ten todo o flequillo para diante, non o ves? Non lle ves esos ollos bonitos que ten? Claro. Parecía casi Son Goku entre os brazos e o peinaba así para arriba, dixen, madre mía. E se afeitar, ainda estaba máis guapo. Ahora, vamos a facer un poquinho de mobilidade articular. Imos a comenzar eso hacia un lado co pescozo e hacia outro suave. Como sempre, imos de arriba hacia baixo. Imos ahora co queixo hacia baixo, hacia o peito e estendemos suave arriba, vale? Sobre todo hacia arriba, suave, sin facer unha hiperextensión. Moi ben. Imos ahora ca zona dos ombreiros. Imos ir dibuixando círculos cada vez máis amplios. Eso é. Gañando cada vez máis amplitude, máis rango de movimento. Como estades na casa? Con gañas de comenzar? Espero que sí. Ahora imos á zona da cintura, imos a dibuixar círculos. Eso é. Iso é. Xuntamos ahora os xeonllos máis encima e imos aí dibuixando círculos. E bueno, que opinades do meu peinado, Que estás máis guapo así. Chamei a atención aquí. Está moi guapo, Estrella. Así me gusta. A mí gustame que se lle vexe a cara a Así, xente. cambiamos. Sí. Pero tamén fijéme, eu que tes aí unhas trenciñas moi bonitas, Pulsos e nocellos. E pipiláns. Ben, que estamos xa acabando ca mobilidade articular. Moi ben. Hoxe a sesión trata sobre as bandas elásticas, vale? Así que imos a facer o propio quecemento cas bandas elásticas. Non vamos a saltar, a brincar como facemos outras veces. Vamos. Hoxe, ben, como se poñen contentos, O que imos a facer é o seguinte. Vale, collemos a banda, acosando, estendemos os brazos, altura dos ombreiros. Ben, fixadevos, a colocación dos meus puños está en prono e o que facemos é conectar as escápulas atrás. Collo aire e soltamos atrás, vale? Imos a facer aí sobre uns 30 segundiños, máis ou menos, xuntando atrás as escápulas, importante. Imos activando esta zona dos ombreiros, dos brazos, da espalda superior. Eso é, abrindo ben o peito, moi ben. Perfecto, un pouquiño máis. 5, 4, 3, 2, 1, moi ben. Seguimos notando ese calorcillo, verdad? Sí. Sí. Isto é efectivo, Este é efectivo. Ben, agora imos a pisar a banda no centro, separando os pés a anchura das cadeiras. Entón, imos a facer aí o tema de traballar un pouquiño a zona dos oblicuos. E imos ir a un lado e a outro, vale? Un pequeno balanceo a un lado e a outro. Mantendo os pés separados a anchura das cadeiras. E solo imos a un lado. Non levamos o ombreiro ata a orella, non. Solo desplazamos o corpo a un lado e a outro. Vemos que nos fai resistencia a goma. Estamos traballando a zona dos oblicuos. Un pouquiño máis. Imos cos últimos segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben. Ahora, o que imos a facer é o seguinte. Imos a levar, así quentando esa zona dos ombreiros, do trapecio. Imos ir alternando un brazo e outro hacia diante. Vale? Aí, mantendo o puño en posición de prono. E imos hacia diante, intercambiando un e outro, sin sobrepasar a liña dos ombreiros, vale? Unhas máis. Veña, vamos, dúas máis con cada brazo. As últimas. Perfecto. Os saltos estrésanme un pouco. Porque as lolas xa teñen a súa gravedade, sabes? E pesan, e botan, e non é cómodo. Non me gustan os saltos.
Pois normalmente non suelo estar moi estresado, pero cando ando algo estresado, pois suelo tirar de facer exercicio. Eu falo por experiencia propia, podo dicir que o deporte é a mellor medicina natural para o estrés. Cando tes un día como moi saturado, non estresado en sí, pero moi saturado, a mente necesita como despexar un pouco e 20 minutos para ti, exercicio, pois non ven mal. Cando me estreso teño claro. Poño música e libero a mente. Animo a calquera persona que este un poquinho estresada ou que teña un mal día mismo para que faga deporte e vai a notar a diferencia entre cando empezou a clase e cando terminou vais notar, vai ter unha sensación de benestar increíble. Moi ben, o que imos a facer é, imos a colocar a goma aquí, detrás, na zona das escápulas, imos a agarrar a goma aos extremos, pero o máis cerca das axilas posible, colocamos a goma debaixo das axilas, os cóbados pretos dos costados e o que imos a facer é, conectando as escápulas atrás na posición inicial, estendo os brazos 10 veces e volvo recollendo os cóbados cerca dos costados. Solto aire hacia diante, levando o ombligo hacia dentro. Van 4. Van 5. 6. 7. 8. 9. E unha última. 10. Moi ben, como vamos? Vamos ben, Vamos ben, verdad? Vamos ben, vamos ben. Eu con gomas ben, porque me gusta igual que pois, cos halteres e tal. Sí que é certo, eu non sei se todo o mundo está igual de defectuoso que eu os meus cóbados de repente como que se traban un pouco e hasta que estralan non volven a súa postura. Entón, eu estaba aí dándolle e estaba aí encallado. Agora vamos a colocar a goma por detrás da cintura. Imos a facer o seguinte exercicio, vale? Imos a cruzar e agora imos xuntar os cóbados aquí, os costados, mantendo os cóbados sempre o máis cerca posible. E o que vamos a facer é, en posición supina dos puños, imos a separar os puños o un do outro, vale? Como se fósemos a apretarnos no cinturón, como se fósemos a reducir aí a cintura, vale? Entón, collemos aire e solto. E volvo. E solto. Aí apretamos ben, separando os puños. Imos a notar o traballo na zona dos ombreiros. Van 5. 6. Mantendo cóbados cerquiña dos costados. 8. 9. E 10. Moi ben. Notamos xa ese traballiño aí. Como estou escollendo un pouco de cariño, pero vamos contar un secreto. Eu non sei se lle collerei manía cando faigo malos exercicios. Oxe, que me foron salindo, quixenas máis. Ora, metemos a gomiña debaixo, a banda elástica, pisamos no centro, voume poñer de lado para que o vexades, collemos os extremos, intentamos aí, canto máis tenso a mellor, e ora o que vamos facer é un agachamento, que xa sabemos como se fai, que temos que levar o cuiño hacia atrás, xeonllos que non sobrepasen punta dos pés, e ao baixar imos a levar os brazos hacia diante, vale? Entón, imos a facer isto 10 veces. Collemos aire ao baixar, estendo, e subo. Collo aire ao baixar, estendo, e subimos, vale? Cuiño hacia atrás, eso é. Levando en vivo para dentro. Van 5. Que as mans non sobrepasen a liña dos ombreiros. E fixádevos en posición de prono, vale? Van 9. E van 10. Moi ben. Relaxamos. Pois mira, a mí nin fu nin fa. Eu creo que sí que é verdade que as gomas axudan, pero os exercicios que estamos a facer poderíanse facer perfectamente sen gomas. Seguro que igual na casa hai xente que non as ten, que non se preocupe, porque o importante é facer ben o movimento, con resistencia, sin resistencia, con peso ou sen el, eso non é importante. Ben, ahora imos a facer o mesmo, vale? Descansamos uns segundiños, volvemos á posición, e o mismo, collo aire baixar, estendo, e volvemos.
Eso é. Cada un ao seu ritmo. O cu ven hacia atrás. Sentamos nunha cadeira imaginaria. Eso é. Quedan 5. Contade conmigo. 4. 3. 2. 1. E a última. Moi ben. Traballar cas gomas non me gusta moito porque pareceme un pouco frouxiño. Está ben para variar de vez en cando, pero prefiero os halteres, por exemplo. Ahora, nesta posición, antebrazos hacia diante, vale? Agarramos os extremos, cóbados, pegadiños aos costados. O que imos a facer é o seguinte. Collo e flexión do cóbado. Elevo, acerco a man hacia o ombro. Intercambio, unha e outra. Van 2. Imos alternando. 3. Van 4. Notamos o traballo aí no bíceps? Sí. Moi ben. 5. 6. Manteño os cóbados ben apretadiños aí, 7. 8. 2 máis, veña, ánimo. 9. E unha última con cada brazo. Perfecto, relaxamos aí. E ora, xa que traballamos os bíceps, vai tocar traballar tamén os tríceps. E para eso, o que imos a facer é, imos a pasar a goma detrás, por detrás, nesta posición. Fixadevos, o cóbado de arriba apunta ao teito e cerca da cabeciña, vale? Sin que se abra moito. Cerca. Agarro a goma ca man que teño aquí detrás. E aquí tensamos ben. E o que imos a facer é unha extensión do cóbado. Collo aire, estendo. Collo aire ao baixar, estendo. Importante que sempre haxa tensión na banda elástica, vale? Non deixo que afloxe de todo. Van 3. Van 4. 5. Que non se abre ese cóbado, 6. 7. 8. 9. E 10. Moi ben, relaxamos uns segundos e imos a traballar co outro brazo, vale? Mesma posición. Mesmo exercicio. Epa. Ben. Agarramos ben, apuntamos, tensamos a goma, posición inicial, o cóbado apunta hacia arriba, collemos aire e soltamos. Eso é. Estamos traballando os tríceps. Hai moita xente, como curiosidade, moita xente que pensa que para ter un brazo grande hai que traballar moito o bíceps. E sí, hai que traballar o bíceps, pero sobre todo o que máis rechama é o tríceps. O brazo, cando se fai máis grande, cando temos o tríceps máis desarrollado. E quédanos unha. Moi ben. Sí, bueno, estou a tope cas clases estas. Axuda a baixar revolucións e axuda a despexar a mente moitísimo. Moi ben. E ora imos a traballar na colchoneta, imos a traballar a zona da pelvis, os glúteos, e o que imos a facer é flexionamos as pernas e o que levamos son os talóns cerca dos glúteos, colocamos a banda elástica encima da cadeira, aí na cintura, imos a facer presión cas mans contra a colchoneta, canto máis tensa máis nos vai costar, e o que imos a facer é de repeticións, vale? Collemos aire, cabeza apoiadiña na chan, e subimos, apreto glúteos, subo e baixo, e subimos apretando, sempre activando a zona do glúteo, a zona do core, ombligo hacia dentro, van 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 e 10. Vale, recollemos ahora, levamos xeonllos hacia o peito, relaxamos a zona lumbar e ahora a banda elástica ímola pasar pola zona das escápulas, debaixo das axilas, vale? Neste sentido, debaixo das axilas e na posición que acabábamos antes, que rematábamos antes o exercicio, mantemos arriba, mantemos aí os glúteos activos, cabeza apoiada. Ahora, collemos os extremos da goma e aquí collemos aire e soltamos arriba, xuntamos as mans, vale? Os puños en posición de martillo, xuntamos os puños arriba, manteño aí activada a zona do core, os glúteos ben activos, vigilamos ben esa pelvis e traballamos aí en isométrico, están traballando tamén os isquios. E facemos aí aperturas, vale? Traballando a zona do peito, dos ombreiros. Eso é. Seguimos un pouquiño máis. 5 máis imos a facer. Apreto ben, levando en vivo para dentro. 2 máis, ánimo. E unha última. Perfecto. Relaxamos, agarramos e levamos aí. E ben, agora, para rematar, o que imos a facer é imos a coller a banda e imoslle a pasar aquí, por debaixo dos xeonllos, imos a facer un nudo, vale? Imos a facer yo aquí un nudo, eso é. E agora aquí vamos a traballar a zona dos abductores e aductores, vale? Ab e ab. Ahora, ímonos a colocar desta maneira, imos a posición inicial cos xeonllos cerca e o que imos a facer, mantendo sempre os pés en contacto, as plantas dos pés ou o interior do pé, collo aire e solto, cerro, collo aire e solto. Temos que notar o traballo aquí na zona dos aductores. Mantemos. Sempre fixadvos a zona lumbar que este ben apoiada, vale? Todas as vértebras ben apoiadas. 2. E última. Moi ben. Recollemos os xeonllos. Levamos aí hacia o peito. Cambiamos o sentido. Moi ben. E agora imos a quitar xa a banda elástica. Imos a facer os estiramentos. Agora poñémonos sentados. Imos a xuntar esas plantas dos pés. A ver, Estrella, queda así mallada? Espera, que me liei un pouco. Quedou mallada, Estrella, eh? Non, colleume cariño a banda. Non quería deixar. Moi ben, e aí, cos cóbados, imos separar os xeonllos o que podamos e levamos o corpiño un poquinho hacia adiante, hai que notar aquí que estamos tirando a zona que acabamos de traballar, os aductores, aí, cada un donde chegue, sin forzar. Collemos aire, 10 segundiños, estiramos aí, moi ben. Últimos segundos. Vale, pouquiño a pouco imos a poñer de pé. Os sombreiros. Levamos hacia nós, eso é. Sensacións, a ver, quero saber as sensacións. Gustovos a clase, non? Sí, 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 ben, sí, estou sí. ben. Diferente, máis tranquila. Cambiamos. Ben, ahora imos a tirar do cóbado un poquinho hacia baixo, a esa zona dos tríceps que practicamos antes. Vamos co outro. Levamos ahora o brazo hacia adiante, tiramos da palma hacia nós. Tiramos un poquinho zona de antebrazos, un poquinho bíceps. Eso é. Cambiamos.
Moi ben, fantástico traballo equipo. Moi ben, finalizamos unha sesión máis de Impulso Activo. Recorda, manter sempre o corpo en movimento para despexar a mente. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, chicos, ánimo, moi ben. Outra clase máis. Sí, señor.